Hola, me llamo Hugo, voy a cumplir 7 años y tengo la enfermedad de Dent. A enfermidade de Dent é unha doenza xenética que afecta directamente aos riles, unha enfermidade rara que desencadea que o organismo non asimile elementos básicos para a vida, como o potasio, as proteínas ou as vitaminas. O pasado mes de decembro, Hugo foi diagnosticado desta doenza. A raíz dese momento naceu Art for Dent, un proxecto que busca obter fondos para apoiar a súa investigación e do que forma parte o ilustrador Kiko da Silva. Unha amiga que é xornalista, que se chama Alicia Burton, que contactou comigo, explicoume o que lle pasaba a Hugo e amosoume o vídeo e as novas que estaban a subir os seus pais del, e a verdade é que alucinei co talento que ten este neno de 7 anos para pintar. Supoño que ven dos pais, o seu pai estudou Belas Artes aquí en Pontevedra, e bueno, a verdade é que son destes feitos que se te dedicas a unha profesión artística como a miña, pois é imposible que non te emocione, non? Cando coñeceu a historia de Hugo, Kiko da Silva non o dubidou e decidiu aproveitar todos os seus contactos para crear unha exposición virtual. Decidín facelo coa parte da miña profesión que creo que domino máis, non? Que era o tema do cómic, e que a miña escola, o Garaxe Hermético, levamos xa casi 10 anos de experiencia e eu levo 26 como profesional, entón decidín utilizar os meus contactos para axudar a Hugo. E montei unha exposición virtual e unha subasta de orixinais de autores de cómic e ilustración para subastalos e conseguir cartos para que esta enfermidade terrible que lle está afectando a Hugo pois se poida estudar e se poida, polo menos, paliar as consecuencias que poida ter no futuro este cativo. Miguel Anso Prado, Gualta, Miguel Porto ou Luz Veloso son algúns dos artistas que colaborarán tamén nesta exposición virtual, unha mostra que sairá á luz no mes de setembro. Vamos a manter o mes de agosto como marxen, e con todas as obras que se recopilen, pois se vai facer unha exposición virtual e despois unha subasta, e contamos con ter orixinais de xente moi coñecida, non? Ahora mesmo estou petando portas a todos os meus amigos e amigas da profesión, e eu creo que vamos a conseguir axudar a Hugo dunha maneira moi artística, non? Que é realmente o que a él lle apaixona, non? Xunto ao fútbol, que non nos olvidemos que tamén lle gusta o fútbol. Art for Dent conta tamén co apoio de outras firmas galegas. Por exemplo, na páxina web da tenda Rei Centolo podedes atopar estas camisetas solidarias. Pequenos grans de area para axudar a Hugo. Si podemos axudar e botar unha man, pois non nos costa tanto aos autores e autoras facelo, non? E sobre todo en casos de xente cativa, non? Que ao final te das conta de que sin axuda este cativo mellor pois non consigue deleitarnos a todos co seu talento, non? Que é o que a mí me gustaría, que dentro de 20 anos poder ver unha exposición de Hugo, e se con isto conseguimos, pois benvido sexan.